Eu son Félix Muriel, un instituto. Levo o nome dun personaxe que Rafael Diestre creou para escribir relatos en español. Polas miñas aulas camiñan as rapazas e os rapaces que nos van a levar un día de paseo por Rianxo. As Mariscadoras son unha asociación formada por 128 persoas, das cales 23 son homes e 105 mulleres. Só traballan durante a baixa mar, collendo os moluscos que están enterrados, mentres a marea llo permite. Esta é a praia de Tanxil, o actual centro de atracción turística de Rianxo. Ademais, esta praia agocha unha historia detrás dela, xa que nela está ambientado o relato de como ve unha balea a Rianxo, de Dieste. Porto de Vigo é un porto situado en Tarragoña. Antes, alí, atracaban os barcos que traían a mercadorías de Vilagarcía. Deixaron de facelo porque empezaronos a roubar. Agora, o porto está en ruínas e ningún barco se arrima a él. Este porto cambiou moito dende que naviguei por primeira vez nese barco de alí. Navegar era un traballo moi duro. E alégrome de que isto cambiara e que hoxe a xente saia ao mar por diversión. Éncheme de tranquilidade. As rapazas de Rianxo levaban un tempo desganadas, xa que días atrás non conseguiran clasificarse para as provinciais e nada lles apetecía menos que poñerse a entrenar. Chamaran dende a federación para informarles de que ao final sí que se clasificaban, xa que o club que as gañara fixera trampas. Estaban tan ilusionadas que empezaron a entrenar ata que non puideran máis, xa que era unha nova oportunidade e tiñan que disfrutala ao máximo. Dende pequenas sentín interese por xogar ao fútbol, e así o fixen, os equipos eran mixtos, ata que ao cumprir 15 anos ou ascender a cadetes, os equipos xa non podían ser mixtos, e ao non existir ninguna categoría feminina, no Centro Cultural Deportivo Tarragoña, un grupo de amigas e eu estamos intentando crear un equipo de fútbol só para rapazas. Na actualidade en Rianxo hai unha gran variedade de deportes que se poden practicar en diferentes clubes, como poden ser o de fútbol, o de remo ou de voleibol. Unha gran parte destes non se posúen categorías masculinas, senón que tamén femininas e mixtas. A biblioteca de Rianxo é por historia. Aínda conserva balaustres, cárgolas e escudos barrocos que Castelao dibuxou para a revista Nós. O paso está situado na praza de Rafael Dieste e ten á súa esquerda a igrexa de Santa Columba. Pola súa dereita corre a rúa de abaixo, que acolleu hai 100 anos as casas familiares de Castelao, Dieste e Manuel Antonio. O 23 de maio, ás 4:30 da tarde, Manola chega ao Raño. O primeiro que vai facer é visitar o río máis grande de Galicia, que está ao lado do cemiterio. Segundo o cartel, ten 37,5 metros de longitude, 2,40 de ancho e 2,70 de altura media. Estes son os grandes eucaliptos de Tarragoña. Estas árboles tan representativas para o pobo tiveron un curioso nacemento. Por casualidade, a Ferosendo Salvado, cando pasou pola vila, caéronse unhas sementes e destas naceron estas árboles, que actualmente teñen cerca de 200 anos. Castelao foi un home moi comprometido coa súa terra e lingua. Actualmente é a figura máis importante da cultura galega do século XX. Morreu en Argentina no ano 1950, exiliado a outro lado do mar, sen poder voltar a Galicia. A Virxe de Guadalupe, a Rianxeira, unha canción que nos fai embarcar ata os tempos de antes, co seu profundo sentimento de amor cara a nosa terra galega. A Rianxeira.